Benvidas, benvidos, benvides a Intensas Podcast onde sentir é político, emoción, lingua e feminismo en conversa. Hoxe temos connosco a Francisco Dieguez de Ourense, mestre de Educación Primaria e estudante do mestrado en Igualdade. Benvido, Fran. Moitas grazas. Neste novo formato, como no anterior programa, comezamos coñecendo un pouco máis ao convidado e dándolle de novo a benvida. Benvida, Fran, como estás? Moitas grazas, Sara. Pois a verdade é que un pouco nervioso por este así como programa, non? Nunca gravei a verdade que un programa para un podcast, entón un pouco nervioso. Así como un programa, nos di, desde logo. Nada, unha broma. Vamos a comezar cunha rolda de preguntas para que o coñezades un pouquiño máis en miúdo. Nome. Fran. Lugar. Ourense. Libro. Agora estou lendo varios libros, pero sí que é certo que ainda fai pouco no colexio teñamos que rememorar libros da nosa adolescencia. Eu, Sherlock Holmes. Canción. Pois a verdade é que a min teño moitas, así que me gustan moito, pero a miña favorita, sen dúbida, é Antagonista de Belén Aguilera. Persoa referente. Pois quizás poida soar un pouco a topicazo, pero teño que decir que a miña nai, porque foi unha nai solteira que tivo varios traballos a vez para que a día de hoxe sexa eu quen son. Pois é unha gran referente, Fran. Unha frase. Ben feito, ben día. A verdade é que o digo moito. Fai unhas horas tiven que dicila varias veces cando me presentaron unhas libretas mal feitas. Algo que che sostén. O alumnado, e sobre todo eu moitas veces o seu agarimo veñen correndo, sobre todo os máis pequechos a abrazarte, e a verdade é que iso, cando estás mal, agradécese. Un desexo. Pois para min, o quizáis o máis desexo que podería ser agora que pronto volvamos a ter un bo sistema educativo. Intensas é? Intensas é un adxetivo que creo que se pode aplicar ao noso alumnado no sentido de que sinten e loitan por, neste caso, ser. Pois a verdade é que moi ben. Programa a programa imos redefinindo o seu significado e aí imos. Pois nada, imos a dar comezo á entrevista, parte centrar, e logo falaremos con Daniel López. Vamos a contextualizar un pouquiño e logo pois dámoslle un par de frases. En Galicia, os ratios en primaria poden chegar ata 25 alumnos e alumnas pola aula. A LOMLOE abriu a porta á reducción de ratios, pero depende da aplicación autonómica. Entón, comezamos. Como é realmente unha aula de primaria hoxe en día? Unha aula de primaria a día de hoxe é algo complexo porque conviven multitude de realidades e sobre todo de necesidades educativas. Entón sí que é certo que como titor, no meu caso, tes que atendelos a todos, porque claro, moitas veces pois o mellor quedas un pouco floxo, pero eso, que intentas atendelos cas súas casuísticas, xa non solamente por necesidades educativas propiamente, senón moitas veces polo que pasan na casa, que ás veces da verdade que é un pouco desolador. Podes educar en igualdade? Ou tes que buscar métodos bastante diversos, complicados, pelearte cos pais nais ou familias diversas? Pelexarse cos pais, a verdade é que está a orde do día, xa non solamente para min, senón para o profesorado en xeral. A verdade é que últimamente nos medios de comunicación vese como as familias últimamente están a cuestionar
a labor do profesorado, que é unha pena, dende o meu punto de vista, pero eu sí que creo que se pode educar en igualdade sempre cando tamén, por suposto, teñamos os recursos, porque ás veces quedamos un pouco desprovistos de axuda de profesores de apoio e ás veces, pois, a verdade é que nese aspecto fracasamos. Un par de cousas. Unha, sitúa un pouco a audiencia de que tipo de profesor eres, é dicir, a idade que tes, para ubicalos, non? Dende a perspectiva que estás educando ti, como profe de primaria, e tamén onde ves máis falta de recursos. Pois mira, eu son, neste caso sí que é certo que son de educación primaria con especialidade en francés, pero bueno, coas reformas educativas o tema do francés eliminouse do catálogo, e por tanto eu son titor, é dicir, eu teño e imparto as materias das linguas, matemáticas e as ciencias. Entón, pois podo estar dentro dun aula entre 3 e 4 horas diarias. Digo sempre o direi, non a única falta de recurso primordial que temos a día de hoxe por parte da Consellería de Educación, por un lado é o persoal, é dicir, sobre todo xa non tanto titores, senón especialistas de pedagogía terapéutica e audición e linguaxe, que son un pouco os especialistas nas necesidades pois de autismo, de hiperactividade, que sempre pois son un apoio enorme. E logo, por outro lado, tamén a infraestructura. Eu, por exemplo, estou nun colexio na cidade de Ourense, é dicir, no propio centro, e literalmente no tellado temos que poñerlle debaixo as papeleiras das clases porque temos goteiras. Entón, claro, eso temos aulas pechadas porque o colexio mellor ten 40 anos e non se fixo unha reforma, vamos, dende que se construíu. Por desgraza, en Galicia, polo menos, pola información que temos, é bastante habitual, non? Que a veces o Concello que ten que tirar da Xunta para que falga os apaños, ou sacar do orzamento municipal para arreglar os colexios. Non sei en Ourense en concreto, co alcalde que hai neste momento, pero sí que noutros concellos que teño máis a man, sí que é certo que sacan das súas partidas orzamentarias para poder arreglar os coles, que ao final os alumnos e alumnas non paguen porque a administración competente non faga o que debería, basicamente. Bueno, sí que é certo que en xeral todos os equipos directivos e os claustros sí que se unen neste aspecto de solicitarlle tanto a Consellería como o Concello en cuestión bueno, que un pouco saquen esas partidas que ti comentas. Neste caso en Ourense pois é todo o contrario, xa non é que tire da Xunta, non, para que meta diñeiro nas infraestructuras, senón que moitas veces, por exemplo, neste claustro, neste profesorado deste colexio, ten que pedirlle ao colexio que faga as súas funcións, porque moita xente quizás non o sabe, pero quizás o mantemento máis rutinario depende propiamente dos concellos. En este caso en Ourense non se fai, pero nin no meu colexio nin en ningún. Como profesorado está reivindicando que iso se leva a cabo ou non sois capaz de facer, digamos, ese texido asociativo para reivindicar basicamente o que hai que facer, como acabamos de dicir? Sí, en xeral, eu, por exemplo, falo da miña experiencia deste colexio, que xa é como un boom de toda a miña experiencia docente. Tanto os pais, as familias uníronse co profesorado, co equipo directivo, teñense presentado escritos tanto dende o propio colexio como dende as familias, e sí que é certo que incluso a propia Consellería dixo, sí, vamos a invertir 1.200.000 neste colexio, pero as partidas ainda non están nin nos presupostos nin na propia xefatura de educación de Ourense. Entón, claro, a Xunta di, sí, vamos a remodelar, vamos a mellorar este colexio, pero o diñeiro nin está, nin polo momento se lle espera. Bueno, pois vamos a reivindicar dende aquí e seguir dicindo a palabra reivindicar en moitos espazos de que, por favor, apañen as escolas de Ourense, pero, bueno, de toda Galicia tamén. E que o alumnado, como dixen antes, non o pague. Vamos a seguir con outro bloque. Vouche dar uns datos e logo a partir de aí seguimos. Galicia sitúase arredor do 64% de escolarización do ciclo de 0 a 3 anos, por enriba da media estatal. A Xunta iniciou procesos de reducción de ratios en infantil, pasando progresivamente de 20 a 20 alumnos e alumnas por aula nalgúns niveis. Galicia figura entre as comunidades con mellor proporción en alumnado-profesorado, aproximadamente 9 de 9 fronte a 11,3 de media estatal. A nivel estatal, o Goberno propuxo reducir ratios máximos en primaria até 22 alumnos e alumnas por aula de forma gradual. A LOMLOE incorpora igualdade e inclusión como principios transversais, pero a formación específica do profesorado en igualdade non sempre é obrigatoria nin sistemática. Vale, a partir destas cifras, destas cuestións,
como se traduce na atención individual do teu día a día? Pois sí que é certo que efectivamente hai como non ese acordo entre os diferentes sindicatos e a propia consellería de baixar as ratios, e sí que é certo que non en todos os colexios, porque a verdade é que hai moito profesorado que se está a queixar de que pois ese acordo que hai de baixar as ratios non se está a cumprir. Eu sí que vexo diferenza, porque eu recordo o meu primer ano, según recén saído da universidade, entrei nunha clase de cuarto con 27. E claro, agora mesmo teño 19 nenos de primeiro que son, ás veces, poden darche un pouco de cabeza, pero evidentemente non é o mesmo que 27. Evidentemente a atención non é a mesma. Aínda así, eu creo que hai moito que avanzar. Eu creo que a ratio de 20 aínda é moi ampla, sobre todo pola gran cantidade de necesidades que hai dentro do propio aula. E logo tamén sobre todo que moitas veces o conselleiro sae en televisión ou no Parlamento dicindo non, é que agora temos máis profesorado. En realidade, se miramos as cifras, o profesorado primeiro é o mesmo, non aumenta. E logo tamén o certo é que, por exemplo, no meu colexio, se por exemplo o tema de infraestructura non lle é suficiente, os especialistas están a media xornada, é dicir, durante a mellor 2-3 días están no meu cole, outros 2 días están no outro cole. Entón, evidentemente, a atención a estes rapazas que precisan non é completa. Entón, eu creo que aí nese aspecto non somente os ratios, senón insistir tamén no tema do persoal dos especialistas. Eu creo que era algo que temos que integrar bastante, de que non todo o mundo pode aprender da mesma maneira. Logo, cada persoa ten as súas diversidades, sexan diagnósticos ou que poden aprender de diferentes maneiras. Perdón. Por exemplo, averigüei a esta idade que a miña forma de estudar e poder levar a cabo o meu día a día é estudando online, non? Agora temos a sorte de que a tecnoloxía avanzou un montón e que podo permitirme facelo desa forma, pero cando tiña que ir todos os días a clase, como sería o mesmo hora laboralmente, para min era terrible. Tamén era bastante cuadriculada cas reglas, era de ABC, sí que se me daba ben ese sistema educativo que a mí me impoñían, non? No sentido que sacaba as notas, pero sí que é certo que se me facía unha montaña cando empecé a estar peor con diagnósticos crónicos de ir día a día ás aulas, non? Entón, eu creo, dende experiencia propia e dende o que vemos, en que non todo o mundo aprende igual, nin debería aprender igual. Entón, que haxa menos especialistas xa con diversidades que sí que hai que prestarlles moita atención simplemente para que poidan aprender, para que teñan as mesmas oportunidades, e para que estén cómodos e cómodas, e que eses especialistas que existan menos, pois a verdade é que é unha pena. Ti como profesor, ao final, necesitas ese apoio. Como solventas cando non o tes? Pois normalmente sí que intentas, eu por exemplo traballo moito co meu alumnado o tema da autonomía. Entón, o mellor, pois, supoñamos, de 19, pois hai o mellor 2-3 que teñen dificultades. Pois colles os outros, o mellor 16-17, que traballan determinadas actividades que o mellor xa aprendemos os días previos, e pois poder dedicarlle quizáis un pouco máis de tempo a este alumnado que pois aprende máis lento ou que ten certas dificultades, e tamén, evidentemente, adaptando materiais. Darlle aos 19 a vez, evidentemente, é imposible. E, por desgraza, se non tes ese apoio, moitas veces ese alumnado queda descolgado. Entón, claro, para min, evidentemente, como profesor, é un fastidio, non, por así dicilo, e para os meus compañeros e compañeras tamén, porque a miña casuística ten a casuística a profesora de segundo, a profesora de cuarto, ou profesora de sexto, e vémonos eso, que é frustrante porque non damos chegado a ese alumnado que, ainda coas súas dificultades, quere aprender, quere avanzar, quere sair adiante. Entón, dende o meu punto de vista, a verdade é que eso é para nós moi frustrante, e así se ven as cifras de que cada vez incluso máis profesores e profesoras se collen a baixa por ansiedade, por frustración de non poder no aula facer o seu traballo ben e correcto. A verdade é que toda razón. Falando de ratios, falando de formación, antes que dicíamos algún dato a partir da UNLOE,
polo que nós sabemos, non é obrigatorio, non están formado en igualdade, en diversidade, pero como afrontades no colexio iso? Ti crees que debería ser obrigatorio? Sí que é certo que cando unha vez aprobas a oposición, a Consellería sí que che obriga a facer unha formación en materia de igualdade e tamén en galego, unha de galego. Pero sí que é certo que hai como unha especie de plataforma para o profesorado por parte da Consellería de Educación que sí que che ofrece ese tipo de formación que, como ben dis, non é obrigatoria. Pero aínda que non sexa obrigatoria, a verdade é que hai bastante compromiso por parte do profesorado a nivel xeral de formarse todos os anos, sobre todo tamén nestes aspectos, sobre todo polo que estamos vendo, é dicir, ao final eu, por exemplo, todos os anos, independentemente do curso que teña, todo o meu alumnado, ou case todo o meu alumnado, ten ou tablet, ou ten teléfono, e iso implica, por tanto, uso das redes sociais. E que eu recordo, fai uns cantos anos xa, ainda que parezca xoven, xa levo uns cantos na docencia, e eu recordo unha vez unha pregunta en segundo de primaria de que, profe, eu vin en TikTok que un home quedou embarazado, e tú antes dixestes que eso non era posible, como? E claro, tes que sacar o tema trans, tes que explicalo. E claro, tes que explicalo dunha maneira, moitas veces con medo, sobre todo, non porque os rapaces ou as rapazas non o entendan, senón polo que o día seguinte o pai ou nai en cuestión vaiche dicir. Sabes? É dicir, que os nenos nese aspecto son moi abertos, son moi tolerantes, queren escoitar, queren aprender. Eu ás veces, incluso estando con primeiro, moitos profesores dicimos que teñen preguntas moi interesantes e moi curiosas, e eu a que a verdade é que en secundaria xa terán tempo de matarlle toda esa curiosidade, en primaria vamos a fomentala e vamos a potenciala. Pero claro, cando salen este tipo de temas, moitas veces dices, como explicas, non para que o alumnado entenda ou non entenda, senón para que o pai non che poña unha denuncia en inspección. Entón, nese aspecto xa non é, dende o meu punto de vista, a formación que sexa ou non obligatoria, porque xa che digo que o profesorado en xeral está comprometido, senón polo tema de que as familias téñenos en tensión por que poden facer ou non. Entón, eso é, para nós, xa che digo, tremendo. A ver, eu, dende unha opinión dende fora, objetivamente, creo que ao final o profesorado entre sí debería apoiarse, dirección tamén, se ti te ves nesa causística de ter que explicarlle aos rapaces e rapazas iso que é fundamental, e además son como esponxas, non absorben todo, se ti lle dis algo, o pai ou nai lle di outra cousa, pois tamén é que non están entendendo, como decimos sempre, que aquí, bueno, falamos moitas veces de saúde mental, dos problemas que tiveron que teñen os mozos e mozas na actualidade, que hai unha porcentaxe moi alta, dicir, todo o aumento dos delitos de odio. Entón, nas aulas creo que se podría solventar moito esa base. Sempre decimos que o patriarcado estructural, a educación é fundamental, pero vos teñen que deixar educar. Na casa teñen que facer o seu traballo, obviamente, que é distinto ao que vos facedes, pero nas aulas tamén, que pasan moitas horas, tedes que estar seguros e seguras para facelo. Claro, que ademais, incluso moitas veces, o que ti dicías, por exemplo, non? Que o mellor un pai ou unha nai explica X cousa e nós explicamos outra. E moitas veces, a min, alo menos, tiven esa sensación, ese feedback co alumnado, de que danche no tema de coñecementos, por así dicilo, o alumnado daiche máis autoridade a ti que incluso a un pai ou a nai. É dicir, eu nunca tuve un alumno ou alumna que me cuestionase nada en calquera en contidos. Pero porque incluso me dicía, pois teño que falar co meu pai ou coa miña nai porque entón está equivocado. Entón, claro, sí que é certo que nese aspecto sentímonos reconfortados porque ademais, por exemplo, neste caso con esta rapaza, pois bueno, explicáronse determinados conceptos. E sí que é certo que a verdade é que eu agradeci moito neste caso. Podo dicir que as familias non se veu a queixar ningunha. Podemos explicar os conceptos tranquilamente, sin que ardera ningún colexio, ninguna clase. Non te xulgaron por está adoctrinando. Non, Francisco adoctrina. Pois polo momento aínda non teño esa denuncia. Espero que sigamos así, a verdade, porque eu creo que o que estamos a ver na xuventude a día de hoxe, e a verdade é que é bastante preocupante. Incluso eu teño amigos e amigas que están, neste caso, en institutos, e a verdade é que a realidade é que primeiro xa, segundo da ESO, cos teléfonos, cas redes sociais, a cantidade de problemas que hai neste aspecto é incrible.
Entón, sí que é certo que eu creo, e falámoslo moitas veces, en primaria é onde se dá a base, e, por tanto, eu creo que explicar estes conceptos, facerllos entender, eu creo que é importantísimo. Pois a verdade é que toda a razón. Vamos a rematar falando de masculinidades e educación. O teu perfil si que dá bastante para pôr esta pregunta en riba da mesa. Que significa ser mestre home falando de feminismo nas aulas? Pois xa primeiramente o tema de ser mestre home é chamativo. Xa non soamente cando estudaba a carreira chamaba atención, porque éramos, como digo eu, 4 gatos, e que a día de hoxe no meu colexo o mellor, no claustro, en total seremos o mellor 25 e somos 3 homes. Entón, notase esa disparidade. Sí que é certo que evidentemente co pasos dos anos pois vaise notando un pouquiño menos, pero a verdade é que nese aspecto está, como digo eu, costando. Pero bueno, e logo como profesor, falando de feminismo, a verdade é que nunca... A verdade é que ata síntome, por así dicilo, como orgulloso, non? O certo de poder contribuir, de poder apoiar o movemento feminista neste aspecto, porque ao final é o que dicíamos, é dicir, é que primaria é a base onde asentamos os coñecementos. Non se asentan con... Home, sí, con 18, con 19, evidentemente, sigues aprendendo. Eu con 28 sigo aprendendo a día de hoxe. Pero evidentemente a base onde podes eliminar certos prexuizos moi prexudiciais para a xente, para eles mesmos, en educación primaria. Comportamentos entón, que non vayan reproducendo. Efectivamente, é que moitas veces incluso en primaria ao mellor teñen esos comportamentos, pero non son conscientes de por qué están mal, é dicir, para eles o mellor, porque por desgraza ven eses comportamentos na casa e reprodúcenos. E para eles, claro, tú cando eles miras que isto está mal, e pregúntanse por qué eu vexo na casa e pareceme se o fai papá, porque non o vou facer eu. Exacto. Entón, claro, nós en primaria temos que ir limando, como digo eu, pulindo esas asperezas, non? E por tanto, a verdade é que a min a título persoal síntome, como digo, contento de poder participar e, como digo, de eliminar eses pulimentos. Bueno, a verdade é que nos deixas bastante tranquilas de que hai un profesor comprometido nas aulas para as novas xeracións. Moitas grazas, Fran. Deixámoste asinando o noso querido álbum de Intensas mentras pasamos coa sección de Dani López, o seu minuto cultural. Que nos explicas hoxe? Bueno, pois hoxe vamos a cambiar un pouco de tercio, xa sabes que me gusta facer cousas así moi random de cada vez. E hoxe gustaríame comentar algo. Hai un par de meses foi o Ano Novo Chinés, que non sei se o sabedes, pero o Ano Novo Chinés, o calendario chinés, digamos, non vai co calendario occidental. O calendario occidental gregoriano, da tradición católica, pero o calendario chinés basase nas fases da lúa e nas fases do sol, non? Entón, a súa cronoloxía tradicional parte do ano 2698 a.C. É dicir, contan os anos con moitísimo máis atraso que nós. Entón, agora mesmo estaríamos no ano 4724, que soa bastante guai e dá, penso eu, máis perspectiva do que leva o ser humano habitando aquí no planeta, non? Funcionan ciclos de 60 anos que combinan os animais do zodíaco con elementos. Entón fais aí unha combinación desas dúas factores. Cada ano ten unha personalidade simbólica en base a como se entremezclan, non? Entón, este ano, por exemplo, está asociado ao cabalo de lume, que son así, bueno, as cousas en China son todas así como moi poéticas. Todo moi místico. Claro. E que representa isto? Pois, polo lado do cabalo, representa o tema da liberdade, da paixón e de unha enerxía moi intensa. Eso quere decir que este ano, non, pois vai ser así, pois, moi intenso. Xa o estamos vendo no telediario, xa dende xaneiro está a cousa intensa. Pero, ollo, porque o elemento do lume tamén nos fala dunha certa impulsividade que pode ser negativa. É dicir, o tema de non reflexionar as cousas antes de facelas, pois pode levarnos a camiños así un pouco tal. Tamén temos aí o reflexo na realidade perfectamente. Hai moita ambición, moitos proxectos, moita chispa, pero fai falta unha necesidade de equilibrar emocionalmente para non queimarnos no proceso, non? Un pouco as vibras que temos a nosa xeración de que, bueno, pois eso, hai que pensar as cousas antes que facelas, hai que reflexionar.
E aquí onde se pon interesante, porque estas tradicións non son só folclore, son formas distintas de entender o tempo e os cambios. Mentres o calendario occidental é lineal e productivista, o calendario chinés propón ciclos de renovación e adaptación. Por exemplo, este ano considérase un ano moi propicio para os cambios, para a toma de decisión, para a creatividade, aínda que tamén require prudencia para non actuar impulsivamente, como falábamos antes. Impulsivamente igual temos un referente en Estados Unidos, sí, que igual lleven un dedillo. A día de hoxe temos calendario. Bastantes referentes de impulsividade que nos están dando unha lección das cousas que non hai que facer. Pero, bueno, ademais, ainda que sexa unha cultura moi diferente a nosa, tamén estes acontecementos do Ano Novo pois están moi relacionados con pois, as cousas que facemos, non? De rituais, de folclore, por exemplo, como reunirse ca familia, eles visten máis de vermello, aquí simplemente facemos o de poñer unha ropa interior de color vermello, eles van todos de vermello. Comen determinados platos típicos, todas as familias, decoran a casa con simboloxía para traer a fortuna, a saúde, a felicidade, feito moi típico, ver nos marcos das casas, caracteres que bueno, están todas decoradas igual, veñen a ser eso, chamar a fortuna, a riqueza, a saúde, bueno, todo moi limpo, non? Nestas datas, como dato así interesante, móvense centos de millóns de persoas, é considerado o movimento migratorio máis grande do planeta. Este ano se estima, non sei como quedaron as cifras, pero 9.500 millóns de desplazamentos só dentro de China. Son poucos. Que é unha auténtica barbaridade. E máis aló deste tema dos horóscopos, dos datos ou os estereotipos, o Ano Novo chinés recórdanos algo moi poderoso, que son os ciclos. As transformacións son posibles, e comezar de novo non ten por que ser perfecto, pode ser consciente, enérxico e, sobre todo, intencional. Pois a ver se comezamos de novo este ano, porque a verdade, como dis, a senda, sobre todo xeopolítica, está un pouco candente, así que a ver se seguindo o ano chinés esa impulsividade sexa para mellorar a sociedade e seguir basándonos nos dereitos humanos e non sei como definilo, pero non por onde estamos indo. Agora nada, agradecerlle a Dani a súa sección, sorprendeume unha vez máis. É a idea. Queres pechar dicindo algunha cousa? Nada, que, bueno, quería comentar isto, xa pasaron un par de meses desde que comezou o Ano Novo chinés, pero, bueno, como é a miña primeira intervención dende ese momento, e porque tamén penso que últimamente estamos, pois, afondando un poquinho máis nas relacións e no coñecemento con este país que está na outra punta do planeta, e agora, pois, tanto o presidente do goberno como en diferentes aspectos, mesmo TikTok, que é un invento chino, estamos tendo máis relación con eles, pois penso que tamén temos que facer dende aquí un esforzo por intentar comprender pois unha cultura tan diferente, da que podemos aprender moitísimo de forma bidireccional, tanto eles como nós, de nós como eles. Entón, exactamente, igual deixar de pensar que a forma de vivir occidental é a correcta, claro, que todas temos que ser así. Igual creo que na cultura occidental o que falaba de que seguir basando nos dereitos humanos, que sí que é certo, en outras culturas, pois vayámonos a Oriente Medio, pois igual estamos vendo, non, como están deixando Palestina, etcétera, etcétera, pero bueno, que todas somos cómplices cando non actuamos, pero creo que basando nos dereitos humanos é super interesante coñecer nos entre todas e aprender, non, que é riqueza ao final. E non pensar que Occidente é líder e temos que ir por bandeira a seguir o que fai simplemente. Claro, deixar de falar primeiro mundo, terceiro mundo e aprender deles. Exacto, é que ao final nós temos o noso sistema, cada un ten o seu, é importante pois, estar en paz todos, o sea, é importante dicilo, e aprender uns dos outros dende o respeto, dende o non sentirte mellor que outro porque ten outras costumes ou outro tal, que todos temos defectos, todos temos algo de borralla debaixo da alfombra, entón pois está mal xuzgar os demais en base aos nosos preceptos. Eu creo que como nos en Galicia non nos gustaría que, bueno, como nos definen de fora, España, Galicia, toros,
paella y flamenco. Flamenco. Entonces creo que a nos non nos define ni nos representa. Entonces creo que a eles ou a elas non les gustaría que pensáramos algo tan xenérico, non se me ocurre ahora mesmo, pero vamos, que a conclusión, que nos coñezamos e que non xulguemos sen saber. Exacto. Pois moitas gracias, Dani. Ahora mesmo estaba Fran asinando no noso querido álbum de Intensas, que no último programa botaremos unha ollada de como vai quedando. Que nos dis nel? Pois escribín: moitas grazas Intensas por darlle voz ao profesorado galego nun momento de plena reivindicación educativa. Como dicimos antes, reivindicar, pero reivindicar en todos os ámbitos. Máis que un profesor como Fran, creo que estas novas oracións poden chegar, non decir moi lonxe, pero que vivan mellor. Poden construir dende unha base crítica que sigamos defendendo que a educación ten que ser crítica e teñen que ser os alumnos e alumnas as que pensen por si mesmas. Eu espero que xa non que vivan mellor, senón que sexan mellores que nós, porque eu creo que teñen, eu recordo cando estudiaba, que non fai tanto, teñen moitísimos máis recursos que nós, sobre todo, evidentemente, en tecnoloxía, e, por tanto, eu espero que sexan moito máis críticos do que xa somos nós, máis reivindicativos, e sobre todo máis loitadores e loitadoras. E máis conscientes de que é moi mítica esa frase de non hai planeta B. Pois si por culpa nosa, pois esas xeracións igual non teñen donde habitar. Entonces, bueno, reivindiquemos esa conciencia, esa loita, e que non lles teñan que ensinar a cambiar conductas, que simplemente eles e elas nos den leccións a nós de como é o bo facer e non sexa cando non haxa volta atrás. Pois moitas grazas por hoxe. Isto é Intensas. Esperábamos para o seguinte programa. Seguimos sentindo, falando. De novo, moitas grazas, Fran, por vir. Defendamos unha educación pública, sobre todo crítica, para todos e para todas.